tiña 6 anos, unha vez vin un libro sobre a selva virxe, que se titulaba Historias vividas. Unha magnífica estampa. Representaba unha serpe boa tragando unha fera. Dicíase no libro, as serpes boas tragaban a súa presa enteiriña de todo. Se mastigala, despois non se pode mover e dormen durante os 6 meses que tardan en facer a digestión. Matinei eu entón moito sobre as aventuras da xungla e cun lápis de cores conseguín trazar o meu primeiro dibuxo. O meu dibuxo número 1 era así. Enseñeilles a miña obra de arte ás persoas mellores e pregunteilles se o meu dibuxo lles metía medo. Respondéronme, por que nos van meter medo un sombreiro? O meu dibuxo non representa un sombreiro, representa unha serpe boa facendo a digestión dun elefante. Entón debuxei o interior da serpe boa para que as persoas maiores puidesen comprender. As maiores necesitan sempre explicacións. O meu dibuxo número 2 era así. As persoas maiores aconselláronme que deixase os dibuxos de serpes boas, ben as pintase por dentro ou por fora, e que me interesara máis pola xeografía, a historia, o cálculo e a gramática. Foi deste xeito como abandonei os 6 anos de idade, unha magnífica carreira de pintor. Quedará delatando polo fracaso dos meus dibuxos números 1 e 2. As persoas maiores nunca comprenden nada por si